Última xornada na primeira futgal sen moito en xogo. Os ollos estarán postos no duelo do Valiño co Marcón, no que os crucenses precisan gañar para evitar posibles arrastres. Mesma situación na que se atopa a Esteirana no grupo 2. Unha temporada máis está a piques de rematar. Esta fin de semana dispútase a derradeira xornada da primeira futgal e pouco queda por decidirse para os equipos da comarca que queren despedirse desta campaña 24-25 con triunfos. O Puebla buscará agasallar a súa afección coa última vitoria desta temporada en sono para os pobrenses, que hai semanas aseguraron o primeiro posto do grupo 5 e o seu ascenso a preferente. Agora os xogadores e o equipo técnico queren poñerlle a guinda ao pastel cos derradeiros 3 puntos e ante o segundo mellor equipo da competición, o Cordeiro. Non hai nada en xogo máis alá de pechar a temporada con mellor sabor de boca, aínda que o Cordeiro afrontará os playoffs para ascender a preferente. Este duelo entre os dous mellores conxuntos do grupo 5 da primeira futgal, Puebla e Cordeiro, vivirase mañá sábado a partir das 6 da tarde na Alta. O Unión, terceiro, afrontará o seu último partido da Liga regular cun ollo posto na fase de ascenso. Os vermellos avantaxan en 3 puntos ao Vilaboa, cuarto, pero pase o que pase esta fin de semana, os rianxeiros rematarán terceiros polo golaverás favorable ante o Vilaboa. O Unión vivirá un encontro intenso ante o Marín, 13º, que buscará sumar a maior cantidade de puntos posible para evitar posibles arrastres. O choque entre o Marín e Unión desenvolverase en San Pedro ás 4:30 da tarde de mañá sábado. O Valiño si precisa gañar para deixar debaixo a maior cantidade de equipos posible para evitar posibles arrastres. Ademais, mídese ante un rival directo, o Marcón Atlético, igualado a puntos cos boirenses. Este duelo protagonizado polo Marcón e o Valiño xogarase mañá sábado ás 6 da tarde. E o Taragoña quere despedirse da temporada e da categoría cun triunfo ante a súa afección. Os rianxeiros mídense co Soutomaior, equipo que tamén descenderá a segunda futgal. Este sábado ás 6 da tarde o Taragoña dirá adeus a campaña na lomba enfrontándose ao Soutomaior. Mentres que no grupo 2 a Esteirana quere gañar para contar con máximo colchón posible e evitar arrastres. Os muradáns son 12º, contan con 16 puntos e nesta última xornada visitan o Castro, onde se medirán o Carral, segundo clasificado. A Esteirana terá en fronte un duro rival, pero agarda sumar para contar con máis marxe e eludir arrastres. Carral e Esteirana verán esas caras o domingo a partir das 12 do mediodía no campo do Castro.